Os maiores de Ourense comezaron hoxe o día facendo tai chi o aire libre, unha xinaxia oriental que combina o exercicio físico coa relaxación, poñendo en equilibrio o corpo e a mente, alivia a tensión muscular, a dor e axuda a combater o estrés. Son movimentos lentos que fan desta práctica un xeito ideal de exercicio para os nosos maiores. Estes xa levan anos practicando e aseguran que o tai chi xa forma parte das súas vidas. Conoces amigos, faz tertulias, despois danos un baile. Anda un ágil, yo estoy con la ilusión de pumba, ir a tai chi. Din que comezar o día co tai chi estalles a axudar e moito. Grazas a estes exercicios orientais, os maiores melloran o seu equilibrio, a respiración, combaten a dor dos osos e músculos e tamén se relaxan e exercitan a memoria. Oblígate a memorizar os exercicios, que son múltiples, son moi variados, e físicamente, indiscutiblemente, conseguimos unha agilidade e unha movilidade que doutro xeito non tiñamos. Levantámonos sempre con ganas de facer o exercicio, cando salimos vimos totalmente cargados de enerxía, moi ben. Os que participan aseguran que a súa saúde nota os seus beneficios e que así comezan o día máis relaxados. Traballamos moito equilibrio, que nestas edades é moi importante, un poquinho de tonificación muscular a nivel de todo o corpo, aprender a respirar e manterse relaxados e non manter tensións musculares que non sean necesarias. Un exercicio apto para todas as idades. E non solamente para maiores, porque eu tenho unha nieta de 7 anos e lo hace de maravilla conmigo, o sea que non tiene nada que ver. Na China levan máis de 2000 anos practicando estes exercicios para fortalecer o corpo e a mente.